Hoxe estamos aquí, algúns alumnos de cuarto da ESO, para celebrar o Día Mundial da Radio. Está con nós Salustiano Mato da Iglesia, biólogo, profesor e reitor da Universidade de Vigo. Naceu en Santiago de Compostela, en 1970. Licenciouse en Bioloxía pola Universidade de Santiago e tamén doutor en Bioloxía pola mesma institución. Posteriormente realizou o postdoutoramento nas universidades de Cornell e Rutgers en Estados Unidos. A súa experiencia profesional está conectada co mundo universitario, onde desenvolveu, entre outras responsabilidades, a de decano de Ciencias de Ourense, a dirección do Departamento de Bioloxía e Ecoloxía Animal da Universidade de Vigo, ou o decanato da Facultade de Ciencias de Vigo. Ademais disto, tamén é membro da executiva sectorial de I+D+I da CRUE, que é unha asociación de 76 universidades españolas, e no ano 2010 asinou o cargo de reitor na Universidade de Vigo. Bos días, Salustiano. Moi bo día. Bueno, vamos a empezar cas preguntas. Que implica ser reitor da universidade? Bueno, pois é unha honra porque ser reitor dunha universidade quere decir que depositan pois 30.000 personas a confianza en ti, que é toda a comunidade universitaria, e iso en primeiro lugar é unha honra enorme e logo unha gran responsabilidade porque te piden que dirixas o destino de toda unha universidade. Gustache o sistema educativo que temos en España? Pois non me gusta moito, non? Bueno, creo que hai moitas cosas que mellorar. Realmente, se analizamos desde o punto de vista de como está o mundo, non estamos mal, pero polo noso carácter, cultura e a idea que debemos de ter, deberíamos de facelo moito mellor. E, sobre todo, poñernos de acordo en como facelo, non? Entonces, se puideses cambialo, como cambiarías? Pois evidentemente hai unha serie de cuestións, non? O sea, conseguimos mellorar moito en eliminar as barreiras económicas para que todo o mundo, a todas as persoas que viven no noso país, pois podan acceder aos estudios, á educación, tanto primaria, secundaria como superior. Pero todavía hai moitas barreras sociais, non? E as barreras sociais son moi invisibles, non? Hai moita xente que por distintos motivos non sabe ou non pensa que pode chegar a acceder á educación, sobre todo na universidade, non? E a mí me gustaría que non fóramos tan compartimentos estancos, é dicir, a educación é para toda a vida e a formación é para toda a vida, por lo tanto, deberíamos de mellorar moito a maneira de conectar a educación primaria e secundaria, sobre todo ca universitaria. E aí, na nosa universidade, nos preocupamos moito, pero as reglas de xogo que temos non nos facilitan moito misturarnos, non? Entre casi sempre por movimentos voluntarios e por intención, pois, bueno, como facemos nós na Universidade de Vigo, con moitos institutos e os institutos con a Universidade de Vigo, pero non hai normas que nos axudan a mezclarnos, a conocernos e a facer o tránsito de unha época educativa a outra etapa educativa, non? Vale, vimos unha reportaxe televisiva sobre Islandia, na que os alumnos teñen soldo e vacacións. Que pensas? Vamos a ver, os alumnos teñen soldos e vacacións, depende, non? O sea, vacacións teñen que ter, o sea, de feito o sistema debe de garantir que a vacacións teñen que ter todo o mundo, non? Por eso, xa nos na Universidade de Vigo, antes de que estuvera un pouco máis implantado, temos un calendario no que todo o mundo, tanto os que rematan o curso con todos aprobados como os que teñen todavía asignaturas pendientes, teñen vacacións. Por qué? Porque desplazamos os tempos de exame sempre antes de aquel mes de setembro tan nefasto que facía que os que non tuveran un bo rendimento pois tuveran que privarse das vacacións, pois xa non existe, non? E os salarios teñen que ver ca interacción, non? E co momento da etapa educativa, non? Sobre todo no caso dos alumnos universitarios, xa desde hai moito tempo implantamos os contratos en prácticas cando acaban a carreira, cando son alumnos de máster, non? Durante a carreira o importante é que estén dotados de becas aquelas persoas que non teñen medios económicos, que podan ter un sustento para poder realizar os estudios, non?
Neste centro hai rapaces que queren estudar a carreira de bioloxía. Recomendaríaslla? Pois sí, home, como non yo vou a recomendar, se eu son biólogo, non? Evidentemente, a mí me encanta, de feito, estudiou bioloxía, a pesar de que meus pais querían que estudiara medicina, e de feito, eu prometí ao pai que daquela, nas épocas en que eu estudiei, aquelo era unha cousa máis desconocida, non? Se conocía a medicina, pero non a bioloxía. E a bioloxía ten un bo futuro e o importante é que a un lle guste e teña vocación e se pode traballar de biólogo se un se empeña e se esforza, claro. Entonces, que crees que foi o máis difícil da carreira? De bioloxía? Sí. Bueno, para min foi un placer, como estudiei o que me gustaba, disfrutaba realmente durante a carreira o máis difícil foi aturar os profesores difíciles, non? E o máis placentero foi precisamente mergullarme e encontrar xente que me abría as portas e camiños de coñecemento increíbles, non? No mundo da bioloxía. Crees que alguén con esa carreira pode ter un bo futuro tal e como está a actualidade? Sí, a carreira de bioloxía é unha carreira de futuro. De feito, cada vez se demanda, é unha carreira cada vez máis transversal. Pensade que nas novas profesións hai moito polo medio, non? Porque estamos en un mundo interactivo, incluso todo o que ten que ver ca bioenxeñería, non? Pois vai haber moita multidisciplinaridade entre a bioloxía, a medicina, a enxeñería, a informática, non? Cando os informáticos traballen máis en inteligencia artificial vai haber moita colaboración e está habendo xa moita colaboración con neurofisiólogos, con fisiólogos e con xente que controla pois, precisamente os movimentos do cerebro. Pensade que no Silicon Valley ahora mismo xa se están traballando experimentalmente con implantes no cerebro para que teñas o ordenador en un chip, O sea, isto que temos na man que é o móvil, no? E pois podelo funcionar co teu cerebro, pois non vai a ser. Todavía son na ciencia ficción, pero xa hai experimentación. E para eso, cando estos equipos integran nos corpos das persoas, a bioloxía e a biomedicina é clave, non? Estás a gusto co teu posto laboral? Bueno, eu son catedrático de universidade, eso é o que me gusta, e ahora mesmo estou unha temporada como rector da universidade e, como dixen antes, para mí é un placer que os compañeiros e toda a comunidade universitaria confiar en min para levar o timón da universidade este período de 8 anos e evidentemente facendo o mellor posible para que a universidade teña o mellor futuro posible. Isto para min é un traballo temporal, non? Porque é unha etapa e logo volverei á miña cátedra pois tan feliz como sempre, porque disfruto moito co meu traballo de profesor de universidade, claro. Como dixemos antes, eres membro da executiva I+D+I. Que é I+D+I? Bueno, pois son o acrónimo de Investigación, Desenvolvemento e Innovación e, para decirlo dunha maneira sencilla, pois con esa I+D+I o que se consigue é poñer unha idea, un novo coñecemento en valor social ou económico, non? O sea, a través de I+D+I o que conseguimos é xerar novos coñecementos que permiten ter, ao final, unha solución para os problemas da xente ou un produto novo que pode venderse no mercado e xerar economía e emprego. Por iso é tan importante I+D+I. Sin I+D+I non hai futuro para un país moderno, dende logo. Crees que en España se invirte o suficiente? Para nada. O sea, en España non só non se invirte o suficiente, sino cada vez menos, e nas épocas de crisis como que estamos vivindo, pois é unha disculpa para invertir menos en I+D. Todo o contrario que fan, pois países que teñen máis interiorizado que a I+D é clave e unha inversión para o futuro, pois a Alemanha en plena crisis, todos os partidos políticos alemáns se puxeron de acordo para incrementar no peor da crisis o porcentaxe de inversión en I+D. Aumentaron un 5%. Se tiñan previsto aumentar un 2%, pois non, vamos a aumentar un 5% porque nos fai falta, dada a crisis, invertir máis en I+D para poder ser fortes e salir da crisis, porque é o que te permite. Pero isto, desgraciadamente, no imaginario español non está moi interiorizado. Bueno, Salustiano, como nos gustaría coñecerte un pouco máis, o noso compañeiro Roy vaiche facer un particular cuestionario Proust.
Moi Bos ben. días, Salustiano. Bo día. Ai. Se só poideses poñer uns tenis na túa vida, de que cor serían? Pois azuis marinos, máis ou menos entre azuis e negros, bueno, por aí. Que tres cousas levarías a unha illa deserta? Que tres cousas, non persoas, non? No, cousas. Cousas. Evidentemente me levaría unha caña de pescar con moito cebo e posibilidade de destilar agua, non? Si non hai na illa, vamos. Cal é o teu lugar favorito do Valmiñor? A mí me gusta todo Valmiñor, pero pasear pola Fouce e por Montelourido e dar a volta todo dende Pansión ata o Parador, o sea, é unha maravilla, non? Se existise reencarnación, en que animal che gustaría reencarnarte? Bueno, pois é difícil, pero realmente estaría moi a gusto sendo un páxaro que voara libre, non? Se poideses elexir outra profesión, cal sería? Bueno, pois pode que se me dira ben e estuvera a gusto en enxeñería, non? Cal é o personaxe histórico que máis che gusta? O personaxe histórico a min realmente me sorprenderon moitos personaxes históricos e me chamou moitísima atención dende sempre a alguén moi antigo, non? Que se chama Aristóteles, non? E o que detestas? Pois mira, entre Rasputín e Maquiavelo, pues, porque ahora hai demasiados Rasputíns e Maquiavelos na política, pois mira, cada vez resucitan máis. En cambio, Aristóteles non resucita ningún. Cal era a túa asignatura favorita no instituto? No instituto, evidentemente, era curioso a bioloxía e a filosofía. Era un chaval de contrastes, non? Sí. Que prefires, o cine ou os libros? Son das dúas cousas, pero son máis habitual dos libros que do cine. Cal é o teu libro favorito? Hai moitos libros favoritos, pero a mí me gusta moitísimo a novela histórica e, por exemplo, me sorprende moito un libro non dai moitos anos como A Catedral do Mar, non? E o teu autor ou autora preferido? Autores, realmente, como son un fan tamén da literatura fantástica e dos cómics, hai cousas moi sorprendentes e moi anticipativas de Ray Bradbury, pero que todo parte de Julio Verne, non? Con que personaxe de ficción te identificas máis? Pois non me beso en ningún personaxe de ficción, da verdad. Non, supoño que todos temos un anaquiño de moitos personaxes de ficción, pero a veces nunca me identifiquei con ningún en concreto, non? Cal é a túa peor manía? Pois teño tantas que non sei cal decir. Non sei cal sería peor, non? Porque hai manías que son, por un lado, peores e por outro lado ventaxas, non? De alguma maneira unha das cuestións que me caracterizan é que son optimista ao mellor patolóxico, non? E entonces eso pode ser moi bo ou pode ser moi malo, non? E a que detestas nos demais? Bueno, o que detesto é a falsedade, basicamente. Bueno, para finalizar, para esta entrevista escolleches como música Friends Will Be Friends, de Queen e a Rianxeira. Por qué? Bueno, pois Friends Will Be Friends é unha música de Queen que Queen en xeral me acompañou durante moitísimos anos da miña vida e foi a canción de exaltación da amistad cos meus amigos cando éramos adolescentes
pero que ademais me acompañou en todos os viaxes e traballos e momentos de fin de curso cos meus alumnos, non? Sempre rematábamos, sempre daba unha asignatura a final da carreira, facíamos unha salida ao campo a final de quinto e remataba con eles a través dun traio ao campo que normalmente en Doña Ana ou en Monfragüe, e sempre nos despedíamos o último día con esta canción, non? Entonces é unha cousa que me quedou moi grabada. E a Rianxeira, pois me recorda a miña infancia, a cando as festas de familia, son de familia moi numerosa por todos lados, teño máis dun centenar de primos carnales, entonces imagina de familión xigante, entonces sempre me quedou grabado todo o que era os cantos galegos e o canto da Rianxeira. Me recorda cando era pequeniño, non? E claro, con eso celebro que sea o himno do meu equipo, que é o Celta de Vigo, ademais, non? O sea, o levo moi adentro e ao mesmo tempo, pois, revives esos momentos cando eliminamos outro día en Madrid, non? E estaba eu presente cantando a Rianxeira, claro que sí. Moi ben, agora a nosa compañeira Laura, para finalizar a entrevista, vai a facer un resumo. Bueno, eu, para finalizar esta entrevista, quería recordar un pouco como foi a túa chegada, xa que chegaches sorrinte con unhas visibles ganas de traballar connosco, o cal nos facilitou moito facer isto tan amenamente. Tamén quería recordar un pouco que cando chegaches co traxe a min e aos meus compañeiros nos inspiraches un pouco de seriedade e nos puxeches moi nerviosos, pero cando comezamos a falar contigo pudemos comprobar que eres unha persoa encantadora, que se pode facer unha entrevista moi amena e participativa, aparte de divertida. Bueno, finalmente quería agradecerche que estiveras aquí hoxe connosco, que nos deixaras coñecerte un pouco máis. No nome de todos, moitas gracias por participar connosco nesta entrevista. Pois moitísimas gracias a vos, un placer. Moi ben. Rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen e van. Non te parques Rianxeira, que te vas a marear. A Virxen de Guadalupe, cando vai para Rianxo. Virxen de Guadalupe, cando vai para Rianxo. A barquiña que a leva era de pau de naranxo. A barquiña que a leva era de pau de naranxo. Empeza aquí a segunda parte do programa e temos connosco, ademais de Salustiano, a Damián Alonso. Damián Alonso é actor de dobraxe e o monitor dos obradoiros Escolas nas Ondas, que a Asociación Ponte nas Ondas está a realizar nos centros educativos de Galicia e do norte de Portugal. Estes obradoiros pretenden formar a alumnos e profesores na realización de radio e de podcast. No noso centro tivemos a oportunidade de realizar un destes obradoiros e algúns de nós xa estamos debutando na nosa xornada especial con motivo do Día Mundial da Radio. Temos hoxe aquí con nós a Damián para que nos fale da súa experiencia en Escolas nas Ondas. Hola Damián, bos días e benvido a esta xornada radiofónica. Hola, bos días. Contanos que son os que pretenden os obradoiros de Escolas nas Ondas. Bueno, o que pretendía Ponte nas Ondas era levar aos coles de Galicia e do norte de Portugal a posibilidade de que fixesen podcast. A radio hoxe en día tende pois hacia o mundo do podcast porque é moito máis fácil tanto emitir como poder crear. O que pretendíamos era ensinarlles a escribir para podcast, non é o mesmo escribir para ler que escribir para escoitar, e sobre todo ensinarlles as ferramentas básicas de edición para gravarse e facer unha postproducción, e unha das ferramentas básicas tamén do obradoiro era enfrentarse ao micrófono, como falarlle ao micrófono.
Que dirías ti que consello lle darías ti ao alumno que quixera poñerse diante dun micrófono e chegar a ser un famoso podcaster? Bueno, o consello básico de todo é práctica. Se non hai traballo, se non hai traballo, se non hai práctica, non hai melloría. O consello é, sobre todo, aprender a ler en todos os ámbitos, despacio, normal e moi rápido, pero sobre todo vocalización. O importante sempre que nos entendan. Un dos exemplos que poño é que moitas veces no WhatsApp envíanche un audio e temos que escoitalo 2 ou 3 veces porque non entendemos a primeira de cambio. E normalmente todos os alumnos me dan a razón. Pois isto, sobre todo, práctica. Traballo, traballo, traballo. Que lles ofrece o portal de Escolas nas Ondas aos centros educativos galegos e portugueses? Pois sobre todo a posibilidade de escoitar os podcasts que les creen, escoitar os podcasts que crean noutros centros. O traballo, sobre todo, dunha persoa que se dedica ao mundo da locución, pois o básico é que te escoiten. Pois iso, digamos, é a parede, o muro, onde te vai a escoitar un montón de xente a que ao mellor non chegarías de outra forma. Salustiano, como colabora a Universidade de Vigo co portal de Escolas nas Ondas? Bueno, a Universidade de Vigo, desde hai moitos anos, casi dende o inicio da experiencia, pois colaboramos dando soporte técnico, colaboramos pois tamén dando cariño, e ahora mismo é onde se aloxa o servidor, ¿no? O servidor do portal que vamos a abrir pois está na Universidade de Vigo. E aí estaremos sempre para dar o apoio necesario para que esta iniciativa pois poda ter futuro e continuidade, ¿no? Bueno, por último, unha pregunta para os dous. Que significa a radio para vos? Pois para min a forma de comunicación máis inmediata, sincera, transparente e dinámica. E para ti, Damián? Pois para min a radio é o mundo da comunicación, da locución, porque a comunicación pode ser tanto escrita como visual, pero a radio chegache de outra forma. A mí o que me enamorou deste mundo foi concretamente unha radionovela, hai moitísimos anos, a saga dos Porretas. Pero o mundo da comunicación da radio para min é fundamental. As voces, a mí o que me gustan son as voces. E xa, sen máis demora, damos paso á apertura do portal Escolas nas Ondas. Moi ben, pois a todos os que nos escoitan e nos visualizan a través da web, aquí temos o portal que abrimos en este Día Mundial da Radio, o portal Escola nas Ondas. Aquí estades convidados todos e todas a subir material, contidos e todo aquilo que vayades creando en este mundo de comunicación tan fermoso que é a radio, a través destes formatos novos, como os podcasts, como todo o que fagades e podades trasladar. Así que, a partir de agora, portal Escola nas Ondas is live, non? Está en vivo.